A construción do edificio da Escola de Enxeñería Aeronáutica e do Espazo do Campus de Ourense saía estes días a licitación. O importe do contrato ascende a 10 millóns de euros financiados pola Universidade de Vigo e a Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional. Trátase da segunda licitación que se realiza para construir o edificio, xa que na anterior, que ascendía a 8,3 millóns, o proceso quedou deserto ano pasado. O prazo de presentación de ofertas está aberto ata o vindeiro 11 de abril. A construción desta infraestructura vai por en valor unha escola que xa resulta un importante polo de atracción de talento e vai permitir, ademais, realizar mellor as tarefas fundamentais da docencia, a investigación e a transferencia, ademais de dotar de maior visibilidade as titulacións. Unha vez construído o edificio, a Universidade de Vigo prevé acometer unha profunda reordenación do campus, tendo en conta a posta en marcha da Escola de Enfermería e aquelas novas titulacións que se poidan implantar no novo mapa. O novo edificio duns 6.300 metros cadrados construídos contará con 10 laboratorios docentes destinados ao ensino e 8 laboratorios de investigación destinados a facilitar recursos ás liñas de investigación. Haberá tamén 6 novas aulas, despachos e unha zona de dirección. Desde a súa posta en marcha no curso 2016-2017, a Escola de Enxeñaría Aeronáutica e do Espazo, que conta cunha das notas de acceso máis altas de Galicia, aspirou a contar cun edificio propio que albergase a súa actividade docente e a súa actividade investigadora. A apertura desta nova edificación agardase que permita liberar espazos doutros edificios que agora se adican a estas tarefas e levar a cabo un reordenamento de usos nun campus que cada curso académico está medrando en alumnado e titulacións e, polo tanto, ve como medran así as necesidades de espazo.